que respectar as resolucións judiciais e, polo tanto, na medida en que nun parque en concreto algún promotor teña que aclarar ou teña que plantexar calquer tipo de recurso, pois, lóxicamente, temos que ser respetuosos. Pero sí lle podo trasladar que a Xunta de Galicia está actuando de unha forma moi rigurosa e moi exixente de